Seguimos e saudamos a Xesús Peleteiro. Moi bons días, que tal? Moi bons días, nunca mellor dito máis, bons días. Se nos viron vostedes o venres pasado, saberán que daquela falábamos pois das reclamacións contra as empresas de telecomunicacións, é dicir, teléfono móvil, internet, teléfono fixo, xa saben. E non son poucas, porque ademais constitúen a maioría das reclamacións que se producen ao cabo do ano contra empresas de servizos. E como deixamos varias cousas no tinteiro por cousa de que non tiñamos tempo, pois hoxe, se lles parece, retomamos o tema con Miguel López, da Unión de Consumidores de Galicia. Miguel, moi bons días. Hola, moi bo día. Ben, penso que hai nada que sacastes un estudio na Unión de Consumidores sobre a confianza dos clientes de telecomunicacións. Non te vamos a pedir datos concretos sobre marcas ou operadores, senón sí que nos deses unha pincelada xeral, por riba. Pois a verdade é que os datos deste ano veñen a pôr de manifesto que as cousas cada vez van a peor. Van a peor porque aumentou dun xeito moi significativo o número de usuarios que manifestan abertamente non ter confianza en ningún operador de telecomunicacións. Non no seu... Nin no seu, nin en outro. De feito, moitas das respostas que obtiñamos era que, bueno, pois al mellor quizáis con unha expresión que é bastante moi daqui, da nosa terra, non? Dicir, bueno, a verdade é que, mira, o que me vai ofrecer outro vai a ser máis do mesmo, e moitos realmente esa sensación ou esa percepción de que tiñan que quedarse como estaban, que pouco podía mellorar. Pero sí é importante ver que aumentou, Xesús, nun doble, ao doble dos datos que tiñamos o ano pasado a a confianza dos usuarios con respecto aos operadores de telefonía. Que xa non serían baixos. Non, a verdade é que o ano pasado xa falábamos de máis do 17% de persoas que manifestaban non confiar en ningún operador, e este ano, no caso concreto de Galiza, porque fíxose a nivel de todo o territorio nacional, pero os datos galegos son os máis preocupantes, concretamente, ademais, porque máis do 30% abertamente di que non confían en ninguén. Algo non funciona logo no mercado. Evidentemente. Xa empezábamos a falar outro día e creo que as chamadas dos telespectadores e os comentarios xa daban boa mostra de que realmente é un sector no que falla moitísimos os respectos dos dereitos aos usuarios. Sí, por certo, xa o dixo Carlos antes, pero lembren que isto é un consultorio, está para que vostedes pregunten o que queiran. Xa saben como poñerse en contacto con nos. Perdoa, Carlos, que estabas falando. No. Nada. Mira, outro día o venres falábamos de como se podía reclamar. E o primeiro que recomendastes foi acudir a unha asociación de consumidores, Se non podemos ou non temos un apreto ou, eu que sei, non queremos, como é ese proceso de arbitraxe? Ben, imos ver, se non temos cerca unha organización de consumidores ou incluso unha oficina de consumo da Administración Galega, da Administración Autonómica, saibamos que todos os concellos, grandes ou pequenos, ou ben teñen ao servizo dos usuarios unha oficina municipal de información ao consumidor como tal, donde se poderán tramitar as nosas reclamacións e as solicitudes de arbitraxe de consumo que queramos realizar. Ali, no mesmo concello? No mesmo concello. En moitos outros concellos estamos a falar de casi 90 concellos galegos que dispoñen desa oficina, e para outros concellos que non dispoñen deso, sí, están a funcionar concertos coa Federación Galega de Municipios e Provincias, con diputacións, para que concellos pequenos que non teñen esa dotación, por así decirlo, de servizo, tamén podan recoller esas reclamacións dos usuarios e tramitalas directamente ou remitilas á Administración Autonómica para que se inicie un procedimento arbitral de consumo. Xa, unha pregunta que teño. Que pasa se nos facturan algo que nos temos a certeza ou case a total certeza que non consumimos? Estou pensando chamadas telefónicas a liñas eu que sei, ou eróticas, adicional. Sí, exactamente, porque é a terminoloxía, tarificación adicional. Existe algunha maneira de... Claro, porque é a palabra da empresa contra a túa. Sí, existe, Carlos. Sí? Existe a posibilidade de que no momento en que nos chega esa factura e non esteamos de acordo con determinados conceptos que se inclúen nela, incluindo, sobre todo, especialmente, os servizos de tarificación adicional, que poidamos comunicarlle a nosa empresa a nosa decisión de pagar o resto de conceptos que non discutimos e non facer unha reserva deses outros importes. E, simultaneamente, presentar unha reclamación ou ben ante a Xunta Arbitral de Consumo ou ben ante a Secretaría de Estado de Telecomunicacións, donde se decidirá se efectivamente se realizaron ou non se realizaron esas chamadas ou se cumpliu a normativa que establece como se teñen que prestar eses servizos. Polo tanto, o que non se aconsella é que se deixe de pagar o total da factura, nin que se devolva, porque si podemos entrar nunha espiral pois de ficheiros de solvencia patrimonial, de cartas, de chamadas, e unha serie de problemas que despois ao final acabarán volvéndonos un pouco tolos, por así decirlo, non? Hai que dicirlle a xente que non hai que ter medo a reclamar.
En absoluto. Porque temos un dato aquí moi importante e é que o 85%, nada máis e nada menos, o que é prácticamente a totalidade das reclamacións que se puxeron, ao final fallaron a favor do demandante, é dicir, a favor do cliente. Así que é un proceso relativamente sinxelo e que, ademais, pois, non é que nos vai asegurar que teñamos a razón, porque noutros casos pode que non o teñamos, Efectivamente. pero sí que, cando a reclamación ten base, sí que prospera, non? Efectivamente. É importante que nos animemos a reclamar, sempre, facelo. Temos que ter en conta que moitos operadores de telecomunicación xogan precisamente co feito de que os usuarios reclaman pouco. E entón unha serie de prácticas que se estean a poñer en marcha ou se estean practicando con certa regularidade, pois acabarán beneficiando sempre o operador, porque se afectan a milleiros de usuarios dos cales non reclama máis que un 10 ou un 15%, evidentemente ese tipo de práctica pois ilegal ou fraudulenta vai acabar beneficiando sempre os operadores. Por lo tanto, sí debemos reclamar sin ningún problema. E a vía arbitral de consumo é unha vía moi significativa, moi importante, porque para que nos entendamos, prácticamente como ir ao xuzgado, teremos unha resolución que ten a mesma forza que unha sentencia judicial, pero non conleva custo de ningún tipo, nin se precisa tampouco nin abogado nin procurador. O voso suizo, que teria que facer a Administración do Estado ou as administracións das comunidades autónomas para non resolver, porque será imposible, sempre haberá problemas, pero sí para minimizar todos estes abusos entre aspas, porque moitas veces o mellor igual sacamos un pouco os pés do tiesto, non? Pois eu creo que eu teño bastante claro o que debería ser. Non vamos a falar exclusivamente de telecomunicacións, vamos a falar de telecomunicacións, de enerxía eléctrica, de transporte aéreo, verdade? Que estamos a ver continuamente pois problemas, que si facturación de maletas, que si nos cobran... O transporte aéreo ten outro... Sí, teremos, no, evidentemente teremos para programas con ese tema, pero o que realmente creemos que se debe facer é ser contundente con este tipo de prácticas. O que non pode ser é que ante o coñecemento da administración desas actuacións haxa unha pasividade como a que estamos vendo, que o que realmente está ocurrindo é que incita a outros operadores a facer exactamente o mesmo, porque non se actúa con eficacia e contundencia contra esas empresas que están a vulnerar a legislación e os dereitos dos usuarios. O sea, que son as propias empresas as que, digamos, coñecen que son... Vamos, que non van ser o obxectivo da administración, que non se vai caer o pelo. Mais ou menos, para que nos facamos unha idea, se eu estou a facer algo que non é moi correcto, non é moi legal, estou a sacar un pingüe beneficio por esa actuación, ti eres a miña competencia e estás intentando respetar escrupulosamente os meus dereitos, é moi probable que acabes caendo na tentación de facer exactamente o mesmo. Temos unha chamada dun amigo ou amiga do programa, adiante. Sí, hola, dígame. Hola, bons días. Sí. Como se chama vostede? Sí, Cándido. Cándido, encantado de coñecelo, bons días. Que pregunta ten vostede para o noso convidado de hoxe? Mire, vou explicar. Outro día, estaba comentando aí, outro día me enviaron un mensaje destos, como se fora para recoller no buzón de voz do meu móvil, pero resulta que tiña que chamar a un número para que me deran os mensajes. E o número resulta que era un 905. O sea, se trataba dun timo. Pero a vostede... Entonces eu chamei ao número da operadora da compañía de móvil e se desentenderon do tema, dixeron que non era cousa deles, que xa había chamado outra persona co mesmo caso, pero que eles non mandaban esos mensajes, que eso que non era cousa deles. Entón lle dixen, pero como é posible que non aparezca o teléfono do que manda o mensaje e no lugar dos números do teléfono onde tiñan que aparecer o número do teléfono aparecía a palabra buzón? Entonces, iso non é explicable, eles teñen que ter algo que ver con eso. Cándido, É que estamos en tempo. Que nos responda Miguel rápido, sí. Sí, rápidamente, en segundos. Moitas grazas, Cándido. Eu non entendo eso, como pode aparecer a palabra buzón, porque se ti mandas un mensaje a lle aparece o número, como moito non lle aparece nada, pero nunca unha palabra buzón, o sea, un timo que aí están compinchados a compañía de teléfono. Cándido, agradecemos a túa pregunta, moitas grazas. Pois creo que a imaxe que está de fondo é bastante significativa, xa nos dá un pouco a resposta. Evidentemente, sobre este tipo de prefixos como os 905 estánse artellando moitas fórmulas de enganos, de estafas e de timos, que podemos calificarlos realmente así, quedan á marxe da propia capacidade do operador para poder facer fronte a eles. Evidentemente, unha actuación, un ilícito de tipo penal, e creo que queda bastante claro que deberemos acudir ás autoridades. O sea, que lle recomendamos a Cándido que denuncie. Evidentemente. Que garde ese SMS, que se garde, porque é unha proba, e evidentemente, igual que ocurre con outro tipo de actuacións, as brigadas de delitos informáticos e similares poderán actuar. A Garda Civil, neste caso. Miguel, gracias. Miguel. Que nos temos que ir as noticias, que son as 11 e 1 minuto. Vaya.